Muito obrigado. Boa tarde a todos. Esta actividad se está a facer en relación con o centenario que celebramos de Leonardo da Vinci y ya se fixeron varias actividades, entre elas unha en Oeiras, que foi feita por un amigo meu, o profesor José Ruiz, que é de Córdoba, e falou de Leonardo da Vinci en geral. Hoxe quisimos focar tres temas máis concretos para desenvolver, a modo de ideas, para ver a magnitud universal desta personaxe, deste genio do Renacimento. A miña parte, a que eu quería focar, é en que medida o ollar de Leonardo da Vinci é o propio ollar dun filósofo da natureza. O concepto de filosofía da natureza, ou filosofía natural, existiu desde a época dos presocráticos, quizá é debida a eles, a estes filósofos anteriores a Platón e a Sócrates, e é tentar ver e explicar a natureza, os seus principios, as súas leis, mas tentando ler a alma da natureza. O sea, nós vamos a ver nos presocráticos, por exemplo, ese esforzo que facen para penetrar máis alén do mito, mas tamén máis alén do empírico, exclusivamente tentar entrar na alma da natureza. Por desgracia, este concepto de filosofía natural, a partir de Newton especialmente, o grande cientista, foi pouco a pouco abandonando o seu sentido anterior e se convertiu quase en sinónimo de física. O sea, o que agora coñecemos como ciencias físicas ou físico-matemáticas é o que se convertiu a filosofía natural. Mas na época do Renacimento e en Leonardo da Vinci, en Ficino, en Pico da Mirandola, a filosofía era natural, non que fose filosofía natural, a filosofía era natural e era entender a alma das coisas, o sea, a alma de uno mesmo, a alma da natureza, a alma do cosmos entero, a alma do creador. Era o sentido de penetrar o sentido último das causas últimas que están detrás de todos os fenómenos. Vamos ver que Leonardo da Vinci él era do núcleo que fundou, o que permitió o Renacimento, o sea, él era amigo de Ficino, amigo de Pico da Mirandola, de Botticelli, só que él teve que sair de Florencia mas quizás a diferencia deles é que ele foi educado quasi sozinho, porque cando era crianza, ele era fillo dun notario, un fillo natural dun notario de Vinci, e, en certo modo, o facto de viver, e ele destacou depois nos seus cuadernos de anotações, destacou o facto de que ele pudo pasar a meninice até os 7, 8, até que entrou no taller de Verrocchio, pudo estar a contemplar a natureza. A súa educación non foi libresca, foi de experimentación, de ver, de pensar, de meditar, de brincar, de xogar, prácticamente sozinho. E como todos os genios que fican en contacto con a natureza e observan unha vez e outra vez con muitísima atención, non sei, o propio Einstein, coñecen a historia de Einstein. Einstein foi considerado que era discapacitado quasi porque que era lento de pensamento, porque ficaba a observar un imán durante horas enteras cando era unha crianza. Mas é que os genios facen iso, os genios tentan entrar na alma das coisas, non se deixan levar pela velocidade dos acontecimentos, mas tentan entrar na alma. E depois ele vai ter moitos problemas porque a súa educación era, por un lado, de todo o que tiña aprendido nas súas reflexións de crianza, nos seus diálogos con a natureza, mas todo o que aprendió depois no atelier de Verrocchio, que era todo o que é ser un artista, de todas as artes, porque naquela época aprendían todas as artes, pintura, escultura, forja de ferro, cerámica, prácticamente todo. Mas frente aos seus contemporáneos, que eran educados máis a maneira caballeresca, ou a maneira máis literaria, pois non que ele se sintise en desvantaxe, era demasiado genial para sentir iso, mas a xente o trataba mal. Pensaba que non tiña formación, non lía perfectamente o latín, non sabía todas as palabras cultas que ten que saber unha persoa. E ele se defendió moitas veces, e nas propias anotações, ele diz, mas é que eu teño ideas. O sea, eles ten palabras, mas eu teño ideas, porque estou a dizer cousas que surgen do profundo de mí e que eu sou capaz de ler na natureza. Eles están a repetir o que outros dixeron. E realmente era así. E, de facto, a historia o demostrou, non? Mas el va a facer sempre referencia que a sabiduría ten que ser encontrada na experiencia. O sea, ese é o primer principio dun filósofo da natureza. Hai que experimentar
ya que, como diz cá, un texto dele, unha nota só dele, a sabiduría é filla da experiencia. A experiencia é, un texto dele, intérprete entre a natureza e a especie humana. Esta é unha idea moito importante. O sea, por un lado está o ser humano, por outro lado está a natureza que se goberna pela necesidade. Mas, aínda que é a necesidade que move a natureza, detrás dela está arrasado da natureza, que sería como o logos. O sea, porque todo obedece a unha armonía, todo obedece a unha lei, todo obedece a unha economía. Na natureza non se perde un átomo de energía ni de sustancia. Entón, entre medias da natureza e a persoa está, por un lado, o logos que está en ambas, a racionalidade que está en ambas, e por outro lado está a experiencia. Tentar facerse con esa racionalidade sin ao mesmo tempo arder no fogo da experiencia de estar en contacto con ela é como ficar nunha especie como de laberinto onírico, diríamos agora. O sea, leva a moitas estupideces. E él dicía, todo raciocinio o toda, no sé, todo aquello que se diga que no sea fundamentado na experiencia e que non posa ser probado, non ten por que ser aceite. Pensen que naquela época, e até 2 séculos despois, nas universidades, se dicía que todo o que tiña dito Aristóteles era certo, vamos, ao pé da letra. Mas Aristóteles, por exemplo, dicía, e sempre comento esta anécdota, que é historia real, Aristóteles dicía que a muller tiña menos dentes que o homem. E iso se repitió ata o século XVIII, quase 17 nas universidades. Entón, ele dicía, non importa quen diga o que diga, se non está fundamentado ao mesmo tempo na experiencia e no que podemos raciocinar con a experiencia, depois da experiencia, non ten validade. Por outro lado, ele tamén dicía que se somos capaces de comprender a causa, porque na natureza todo efecto ten unha causa. Se somos capaces de entrar e leer e penetrar no sentido da causa, ya non é preciso experimentação. Unha cosa é experiencia e outra é experimentação. Mas se non conseguimos entrar na causa e a experiencia non nos serve, temos que experimentar. Por eso él foi un filósofo, pintor, escultor, escenógrafo, botánico, ingeniero, etcétera, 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 médico. Además, polo menos anatomista, mas ademais de todo eso, él facía moitas experiencias. Há moitas historias que se contan das famosas experiencias de insertos vegetais que facía, por exemplo, e de outras aínda con venenos para producir certos venenos a través de insertos vegetais, bueno, e cousas que él facía que eran realmente propias dunha experimentación. E cando ele elabora, pues, toda a súa doctrina da óptica e da hidráulica, que son realmente as bases do renacimento da óptica e a base do renacimento da hidráulica, dos estudos da hidráulica, va a ser por observación, raciocinio e matemáticas. Ese é outro elemento moito importante. O sea, él dicía, todo é matemático. Na natureza todo surge das matemáticas, mas él non vía a matemática a maneira de unha especie como de mundo aparte, ou un universo con leis propias, que era propio dos que eran exclusivamente matemáticos. Él era matemático artista ou matemático filósofo natural. Con lo cual, él tentaba ver as matemáticas nas estructuras do real. O sea, todo o que é real ten un esqueleto. Todo o que existe na natureza ten un esqueleto formal, un esqueleto de proporções, un esqueleto de armonías. E hai que tentar penetrar no sentido dese esqueleto. Os seus cuadernos están cheios de anotacións matemáticas. Además é curioso por os cuadernos de Leonardo, que en principio podían sumar dicen algúns que até 20.000 páginas, aínda que só encontramos unha 10ª parte delas, están todos eles cheios de bueno, son desordenados. Él era carneiro a nivel astrológico e él tiña inquietación por todo. Con lo cual, nun mismo cuaderno podía apuntar unha receita de cociña, ou podía apuntar os gastos que tiña que facer, ou a dívida de tal, e ao mesmo tempo un problema geométrico e o diseño do próximo cuadro que estaba a facer, e pasarse experiencias e todo con notas. O triste é que se teña perdido tanto, porque todo o que el fez foi auténticamente revolucionario. Pensen que aínda hai ingenieros e científicos que van aos cuadernos de Leonardo na procura de ideas, na procura de fontes de inspiración. E moitas cosas apareceron moitísimas. Na Primeira Guerra Mundial, quero lembrar que había ingenieros que conseguiron facer modelos de armas procurando inspiración nos cuadernos de Leonardo da Vinci.
Ben, eso é filosofía natural. O sea, por un lado é experiencia e un raciocinio ben fundamentado é tentar entrar na alma das coisas, que como dixer o logos, que está detrás de todas as coisas, e depois é a matemática como un elemento para percibir a estructura. Ele na súa... tiña, non sei se era na súa casa ou no seu atelier, tiña un letrero que emulaba o letrero de Platón na academia, que dicía que non entre cá ninguén que non saiba matemática. El dice que non saiba geometría, mudou matemática por geometría. Mas non geometría en base a principios simplemente axiomas, ¿no? Como a geometría de Euclides. Non, geometría de saber perceber o que está detrás das coisas. O sea, os ritmos que hai detrás das coisas. E que o mundo dos sentidos é simplemente unha especie como de máscara detrás do cual há un mundo perfectamente estructurado, matemático, maravilloso. El, esa percepción da natureza o aplicaba en todo. Por exemplo, cando vemos os cabelos que el faz da gente, é espantoso. El dicía que o cabelo humano é como se fose un río que surge da persoa e faz os mismos fluxos que aparecen na hidráulica, os mismos turbillóns, os rizos que forman, está todo tirado non da copia do que el ve na agua, sino do que inspira nele as quedas de agua e o movimento da agua e a aplicación dos principios dese movimento e a geometría dese movimento para depois facer no cabelo. E se dis, por exemplo, o Salvador do Mundo, que hubo moita polémica, o cuadro máis caro da historia, creo que se vendió por uns quasi 400 millóns de, non sei se de dólares ou de libras, unha cosa, o cuadro máis caro vendido da historia. Unha das causas dos defensores, además de moitas, non que había, evidentemente, de que ese cuadro era de Leonardo e os cabelos do Salvador, de Cristo, que esa forma de facer os cabelos non facía ninguén. Mas depois ele era extremamente preciso. O sea, nos seus cuadros, ele expuña todas as súas meditações, toda a súa procura filosófica. El non fez moitos cuadros, fez bastantes poucos. E ele propio dicía, os genios non facen moitas coisas, porque como ten que abrir o camiño, na realidad están a entrar noutra dimensão e están a probar moldes novos, están a probar ideas novas, están a tentar penetrar os secretos da natureza, e eles non son unos fabricadores, eles son aqueles que abren o camiño e, pelo tanto, non é preciso que as súas obras sellan moitas, mas que sellan inspiração para os outros, porque há novos principios que se descubriron. E iso vamos a ver na súa pintura. Un elemento interesante na súa pintura é que, por exemplo, os seus cuadros son perfectos. Son perfectos. O sea, si vemos o Salvador do Mundo ou vemos cualquier outro cuadro onde aparecen vestimentas, outro dos elementos que determinaron que o Salvador do Mundo era de Leonardo é que ninguén era capaz de facer o tecido, o sea, o tecido que leva unha túnica que va con un tecido geometrizado, poden ver na exposición, ninguén era capaz de facer un tecido fío a fío. O sea, el non é o que el ve, é o que é. O sea, non é o que ele está a ver nada máis. El põe o que é. O sea, que está un tecido tal cual. Con os fíos, se poden ver os fíos de oro que entran e se trenzan con os outros fíos. O sea, esa perfección formal que non viña dunha copia, mas que viña da imaginación, o sea, viña dos principios. Por exemplo, fase que cando se ten problemas en saber a Virgen das Rocas, si, ou das Rosas, non sei como se dice, das Rosas, para saber si o cuadro é de ele ou non de ele, porque há varias obras que eran depois feitos pelos seus discípulos ou por copistas, para saber si un cuadro era de ele ou non de ele, por exemplo, a Virgen das Rocas, ten que vir un geólogo. O geólogo ve o cuadro e diz, está perfecto en termos de geoloxía. É perfecto, é unha obra de arte en geoloxía. En cuanto que as copias, está aparentemente ben. Está ben, mas se un geólogo estuda o cuadro, diría, no, isto non é exactamente así. O sea, que el ia ter especial atención a cada un dos mínimos detalles para que expresase exactamente o facto. Mas eso en todo, na geometría, nas fases, para o tempo que tardou para facer a última ceia, bueno, finalmente, e depois se estragou o pobre cuadro, que quasi denunciaron, ¿no? Que encargaron o cuadro da última ceia, denunciaron a Leonardo porque non terminaba. Mas que él non quería que cada rostro fose exactamente unha cristalización dun arquetipo humano.
E como os 12 signos do zodíaco, perdón, os 12 apóstolos representan os 12 signos do zodíaco e a súa fisionomía exactamente a equivalente aos 12 signos do zodíaco, pues, e o Cristo do Sol, evidentemente, pues tiña dificultades, pues tiña que pensar moito. Ele se pasaba horas e horas e horas sin dar unha pincelada. E depois facía 4 ou 5 pinceladas e outra vez voltaba a ollar e se pasaba horas e horas e horas. Claro, os que tiñan pago o cuadro ficaban frenéticos, non? Que aquí isto va a ser terminado. E há unha historia moito simpática desta situación que se diz que unha persoa increpou, diz, mas está ben, você ten que terminar o cuadro. E ele estaba, creo que estaba a facer a faz de Jesús. Imaginen, para imaginar o que sería a perfecta e absoluta bondad, a irradiação ao mesmo tempo do que o sol. Pois claro, eso él facía moitas probas. Non vemos esas probas nas anotações do seu cuaderno. E ele diz á persoa, ainda non teño feito a faz de Judas. Você quer aparecer na historia para sempre como... O sea, que a súa faz seja a faz de Judas do cuadro. E esta persoa, ya, claro, ficou en silencio. Ele tiña armas de pintor. Bon, ese sentido da natureza, de ver como unha crianza a natureza e descubrir continuamente cosas novas, era un dos elementos máis importantes. Depois ele va a facer moitas... como unha filosofía moral, non ya na pintura, toda lida na natureza. Non son moito coñecidas as fábulas de Leonardo, mas son maravillosas. O sea, igual que Samaniego, La Fontaine, Esopo, él fez toda unha serie de fábulas. A única diferencia é que él non desenvolvió literariamente. Cada fábula son 2 liñas nada máis, e depois hai xente que desenvolve literariamente. Mas as fábulas son todas lesoes de filosofía natural. O sea, él lía a moral na natureza. A diferencia de Kant, por exemplo, que Kant elaborou un sistema onde toda a moral saía do ser interior e non saía para nada da natureza, el fez o contrario. Todos os principios morais, todos os principios do coñecemento, todos os principios para procurar a alma das coisas, todos estaban na natureza, todos. E experimentaba, e se era necesario experimentar con cadáveres, experimentaba con cadáveres, experimentaba con o que fose, porque ele quería saber, quería encontrar a medida das coisas. Él pensaba que había unha justa medida das coisas e a arte precisamente procurar a proporción das magnitudes, a proporción das cores, a proporción dos tempos, a proporción de todo o que existe, das densidades, porque en todo o que existe unha armonía perfecta. E iso era propio dun filósofo natural. Non sei como estive o tempo, creo que ya mal. Entón, 3 minutos. Entón, para que vean, por exemplo, algúns dos ensinamentos asociados a esa filosofía moral ou a esas fábulas e como leen a natureza. Por exemplo, para él a virtud, quizás a máis importante de todas, era a constancia, que era a virtud dos reis. E ten unha anotación nun dos seus cuadernos que identifica a constancia con o fénix. O fénix, esa ave mítica que cuando pasa un ciclo de miles de anos e ya bella, pues se incinera para arder, arder e surgir das súas propias cinzas. E ele dicía, o símbolo da constancia é o fénix. Ten tanta paciencia para soportar as chamas que o consumen que renace das súas propias cinzas. Esa paciencia nas dificultades é o que ele vivió. Imaginen a grandeza de un personaje como él tendo que conviver con, bueno, a propio Borgia, ¿no? Que era, y con muchísima gente. Él sería como un astro solitario, realmente. Y él fue acusado en aquella época de homosexualidad, que estaba en aquella época penado con la muerte, se dice que teve que fugir, en fin, a súa vida foi moito conturbada, teve que procurar sair de Florencia porque era perseguido, despois, até que encontrou a paz con o rei francés, pois a súa vida foi moito conturbada e teve que soportar moitas ingratidões do traballo ingente que facía e, en fin, pois que eso era considerado propio de un ingeniero e os ingenieros pues tiñan que traballar como locos e ya está, non? Quer dizer, o valor, a gloria, a providencia que nos damos agora, dizer que foi un genio que abriu as portas do futuro, naquela época eso non estaba claro, só as almas moito especiais se daban conta disso. Quizás o que máis distinguía da súa época nel era a pintura, ou seja, era o que realmente o diferenciaba de todos e como diz a vida de pintores ilustres e de autor da vida dos pintores ilustres de
¿cómo se llama? Autor da vida dos pintores ilustres. Bueno, autor da vida dos pintores ilustres da época, él decía que todos valorizaban a su pintura como o sumum, era o sumum. O sea, no había nada superior. Van a ver, por ejemplo, o panel, e depois me imagino que François falará de isto, o panel do Salvador do Mundo, como había moitas copias. O sea, o que él facía, depois era un elemento de copia e copia e copia e copia. E o que ele conseguía era fruto de un traballo continuo. Él dicía, o soño e a morte son irmãos. Si tú te dedicas a dormir máis do que debes, porque él prácticamente no dormía nada, si dormía 2 o 3 horas por día era demasiado, estás a perder a oportunidad de deixar a túa obra na vida. O sea, é como se estiveses morto toda a vida. Diz, aquel que non aproveita a vida deixando e imprimindo un forte rastro, unha marca forte que non escribe no libro da vida, o sea, no libro de historia, é como se estiveses morto. Entón, hai que manterse vigilante, hai que traballar nunha dirección, hai que deixar a obra, porque para eso estamos vivos, precisamente. Non estamos para soñar, para dormir, para morrer, que como morrer, dormir, mas estamos vivos para facer. Un exemplo desta forma de viver é a súa fábula do pedernal, se diz pedernal, pedernal, a pedra esta para facer fogo, esta pedra dura, que xa do cuarzo, é o pedernal, creo. Bueno, é unha pedra para facer fogo que estaba a ser batida por un pau e frosada e friccionada pelo pau e máis pelo pau e chega e o pedernal diz, mas por que me maltratas, o pau? Por que me estás a maltratar? Si nunca fez dano a ninguén, por que me perturbas? Tú erraste conmigo, eu non soy o teu enemigo, por que me estás a producir tanto sufrimento? E o pau respondió, ten paciencia e ya verás o milagro que resulta de cá. E, de tanto, friccionar, finalmente apareció fogo, e, claro, o fogo é, pues é un resultado. Él daba muitísima importancia ao fogo. O fogo, há toda unha filosofía, está nun dos panéis, há toda unha filosofía da luz e do fogo. Da luz porque para ele era símbolo de Deus. O sea, o mellor símbolo de Deus é a luz. E, pelo tanto, o mellor símbolo de Deus como rei, como símbolo, non que sella, sino como símbolo de Deus, é o sol. Él dicía, por que se rinden culto ás persoas? Si podemos rendir culto ao sol. E non há nada na natureza que sella o rei da vida. O sea, ele, sin dúbida, o rei da vida do noso universo. O noso universo, non o universo. Sabía que as estrelas distantes eran sois. Sabía que o tamaño das estrelas, o sea, dos sois, eran miles de veces superior a algunhas delas ao tamaño da Terra, só que como non podía dizer directamente, nos seus cuadernos facía como analogías. E dicía, máis que a nosa morada de terra e agua, un planeta, algúns filósofos chamaban aos planetas moradas de terra e agua, e aos sois de fogo, diz, há estrelas que son miles de veces máis grande que a nosa Terra. O sea, tiña unha noción bastante clara das medidas. E, sobre a luz, unha cosa moi importante, que dá unha importancia enorme. A luz era, digamos, o poder, era a quinta esencia con a cual traballa o pintor. E para ele, o pintor é o sinónimo do filósofo. O sea, todo filósofo para ele debía ser pintor. Porque a pintura era a forma en que a mente entraba en contacto con as coisas. O sea, a través da imaginación, a través de unha perfecta observación dos principios subyacentes das coisas, se ve na natureza estes principios e a mente ten que ser, el dicía, como un espello perfectamente límpido que reflecta. Entón, él dicía sobre a luz o seguinte, pisca os ollos, dicía, pisca os ollos. Vas a ver, observa a maravilla da luz. Ahora volta a piscar. O que estás a ver é novo. O sea, o que tú estás a ver agora é unha luz nova. O sea, a luz con que ves as coisas, por exemplo, a luz con que veo esta garrafa de agua, pisco os ollos, é unha luz nova. E isto se pode ver desde todas as estrelas. Si tuviésemos telescopios adecuados, claro. Si tuviésemos un telescopio ultra, hiper, mega poderoso, podríamos ver esta garrafa desde, imaginativamente, claro, desde unha estrela. O que significa que esa luz está a irradiar o objeto para todo o universo. Imaginen, está a irradiar a presencia do objeto para todo o universo, sea que en cualquier punto do universo está presente en cualquier outro punto do universo a través da luz. Este é un raciocinio que le faz. Entón, e qual é a fonte da luz? Como pode haber algo que irradie de maneira que todo estella en todo? O sea, que todo estella presente en todo.
Deus é o todo en todo, era o que dicían os alquimistas. Entón, a luz é o símbolo máis perfecto de Deus. Qual é a fonte que radia? E para terminar, unha máxima sobre o fogo. O fogo era moito importante porque o fogo era unha especie como de vida-morte, porque o fogo é aquilo que morre que faz viver. O sea, igual que na alimentação, na digestão, é unha especie como de combustão, realmente, é un fogo, é o fogo da digestão. No fogo dunha vela, que el faz a equivalencia, há unha morte presente continua. Nós non vemos, se nós temos unha vela acesa, a luz da vela nos impede ver a cinza que está a fluctuar. Mas o resultado da combustão é o que podemos chamar morte, ¿no? É o resultado desa unión des elementos químicos que permite que exista luz e calor. O sea, que a morte é continua na vida. Non é que estea no final da vida. A morte é continua na vida para que a vida se renove a sí mesma. Entón, un elemento completamente natural e o fogo é o símbolo desa morte-vida, o sea, desa vida que vive a través da morte e se va gastando o combustible, o material, e se va liberando ese fogo, esa energía e se permite dar luz e a luz baña outra vez agora o cosmos entero. Entón, sobre o fogo, por exemplo, como símbolo da verdade, porque ele dice, agora, este fogo é o símbolo da verdade que rompe, que destruye, que quema os sofismas. Ele dice, e termino esta última máxima, dice, o fogo, que o fogo físico é o símbolo do fogo mental, porque ele case está a referir ao fogo mental, o fogo destruye a falsidade, isto é, o sofisma, e restaura a verdade afastando as trevas. O fogo debe usarse para destruir todo sofisma e para detectar e probar a verdade, como o fogo proba o ouro, porque o fogo é a luz disipadora de trevas que son as que encubren todas as coisas esenciais. E con isto, estas pequenas notas, dicas sobre o que é a filosofía natural na mente e na obra deste genial pintor renacentista. Muito obrigado.